vai ser grabado e reproducido nas redes sociais do Concello. Parte resolutiva do primeiro punto, proposta da alcaldía relativa á aprobación do aumento das porcentaxes e o número de anualidades por parte do Pleno da Corporación para facer fronte aos compromisos do convenio de colaboración entre Augas de Galicia, Deputación e Concello de Cee e Concello de Corcubión. Pois, conforme consta na proposta da alcaldía, sería un importe total de 1.030.724,94, a aportación sería en 6 anos, de 2026 a 2031, e un importe anual de 171.777,49 euros. Alguna intervención neste punto? Votos a favor? Sí. Perdón. Ben, nada, simplemente decir que esta é unha reivindicación do BNG, que ten a ver co saneamento da ría de Corcubión, e así demostran as primeiras iniciativas que temos presentado tanto no Parlamento galego, no español como no europeo, incluído as visitas, dúas visitas que fixen acompañando a eurodiputada para expor ali o problema da ría. Este é outro paso máis que se vai a dar, necesario, é un desembolso económico importante para sacar do Concello durante eses anos que se acaba de comentar, pero para nós é sumamente importante que sigamos insistindo en que é necesario seguir invertindo na separación de aguas residuais e pluviais para un mellor funcionamento de todo o sistema e tamén trazar un plan de actuación, de explotación na futura estación depuradora de aguas residuais para que esta sea unha obra que perdure no tempo, que perdure durante varias décadas e que non se nos quede en 20 ou 22 anos como ten pasado con esta. Por lo tanto, creo que sería bo que tanto este goberno de Cee como de Corcubión se puxeran a traballar nese plan de explotación para que sea o mellor posible para que conseguir unha vez por todas que a ría de Corcubión estea limpa e, como dixen antes, que as instalacións sean o máis verdadeiras posibles. O noso voto, por suposto, que será a favor. Simplemente engadir que sí que se está traballando nexo, que o Vadelo é a asignatura deste convenio e as xestións realizadas dende a alcaldía de Cee co director de Aguas de Galicia e o traballo desenvolvado durante todo este tempo. Sometemos a votación. Votos a favor? E segundo punto, proposta da alcaldía relativa á aprobación do convenio de colaboración entre a entidade pública e empresarial Augas de Galicia, a Deputación Provincial da Coruña e os concellos de Cee e Corcubión para a execución da actuación de saneamento e nova estación depuradora de augas residuais de Cee e Corcubión, Cee a Coruña, cofinanciada pola Unión Europea a través do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. Vale, conforme consta no convenio, o importe son 13.871.499,10 para a construción da nova depuradora. A financiación é un 60% con fondos europeos, isto é 8.322.899,82 euros, un 20% que aporta a Xunta de Galicia, que serían 2.774.299,94 euros, e outro 20% que lle corresponderían aos concellos de Cee e Corcubión. Bastante maior cuantía o de Cee e de Corcubión, pero neste 20% a Diputación da Coruña colabora con 1.400.000 euros, de tal xeito que o Concello de Cee corresponde 1.030.724,94 euros a pagar en 6 anos, conforme se aprobou no punto anterior, e a Corcubión 343.575 euros. Unha intervención neste punto. Sometemos a votación, votos a favor.